Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda desta madrugada correspóndelle a unha muller polifacética que posúe un amor inconmensurável pola natureza. Ademais de ter unha grande sensibilidade musical, Adela Figueroa Panise tamén é unha mestre da palabra, como nos demostra unha vez máis co delicioso artigo que Adela regálanos no número 18 da nosa revista Nós, a xente do redor, titulado A violinista no fallado, ao que hoxe tentarei poñer voz, alo menos aos primeiros parágrafos, para que vos, carnosa revista nas mans, sexades quen de dar finalizado este delicioso artigo que Adela nos regala. A violinista no fallado. Icia andaba sob a chuvia de xaneiro a camiño da súa casa. Os zapatos herdados dunha curmá máis vella non impedían que a auga entrase mollando os seus peciños miúdos de andares lixeiros. Nos seus 14 anos traballaba nunha mercería como recadeira, levando e tracendo pacotes para que as casas das clientas, para os autos de liña ou para onde fose que a xefa llo mandase. Deixara o colegio ao chegar á idade legal para traballar. Na casa precisaban axuda para as despensas diarias e o que gañaba a nai non daba para cumplir as necesidades da familia. Ía concentrada no seu, a música, que batía sempre dentro da súa cabeza. Ela deixaba a soar, aínda que fose somente para sí. Gozaba inmenso ao sentir as melodías invadir seus circuitos neuronais en cuanto andaba aos recadiños polas rúas da bella cidade. A música facía que esquecese o frío e a chuva e os seus pés mollados chocleando sobre a rúa. Chegou á súa casa, tirou os zapatos mollados, mudou os peugas por outras secas, calzou unhas babuchas e agarrou o violino que estaba guardado en o seu estojo. Colocouse embaixo da claraboia para ter luz, asín podía ler a pauta que estaba pousada no atril. Era a única ponto de luz natural do cuarto. Comezou a tanger o seu violín e as notas inundarán a modesta habitación, no desvao que partillaba coa súa nai. Icia deixou que Schubert deslizase súa música sobre os seus dedos até encher a atmósfera toda da fría e bella estancia. Grazas, Adela. Queridos amigos, continuade ca lectura deste delicioso artigo que vos vai satisfacer de seguro. Gracias de novo, Adela Figueroa.